50 anos facendo familia e conseguírono, unha familia numerosa todo o corazón. Así o recolle o libro presentado hoxe no Pazo de San Marcos, un libro que quixemos facer para reflectir o que foron 50 anos de traballo de Asnais, dedicado a todos vós rapazas e rapaces, dedicado aos traballadores de Asnais que dades exemplo de como hai que traballar nunha institución así. 50 anos tamén de loita, pero facendo familia, construindo aquelo que non existía, e que hoxe, quizáis, ainda teñamos que seguir construindo, pero xa temos uns bós cementos, xa temos unha boa estrutura. O autor recoñeceu que, pensando que coñecía a asociación, realmente descubriu unha colibro hai que chegar aos talleres e maravillarse de como traballades, de como vos responsabilizades, de como vos incorporades ao lugo do traballo, ao lugo social, ao lugo de vivir. O presidente de Absnais agradeceu a chegada a deputación e o labor de recompilación levado a cabo polo autor. Plasmou como nadie neste bonito libro a historia real e viva da nosa asociación con todos os seus problemas, con todos os seus logros, está plasmada de maneira, eu creo que, inmellorable. Tamén houbo recoñecemento ao Concello coa vista posta na nova residencia no antigo hospital de San Xosé. A rapidez co que se solventou a licencia de obra de a rehabilitación do hospital de San José, que eu sei que a todos vos fai moita ilusión o trasladarnos ali o antes posible Os verdadeiros protagonistas, os que dan vida ás nais, gozaron do momento no que houbo moitos chiscos a eles dirixidos. Neste ano de celebracións, estuve unha ocasión de compartir varias, varias reunións, varias iniciativas, e eh, vanse me quedando as caras. Na última, pois, esa comida que fixamos en Teixeiro fai pouco, en donde comprovei que, ademais da boa xente que sodes, algúns que sodes unhas excelentes bailarines a bailarinas pero por todo o que hai dentro, por todo o que hai detrás e por todos vos. Así que, gracias. O seu medio secular de historia está recollido nestas páxinas cheas de lembranza.